Boas noites, falamos de deportes. Este venres, 14 de febreiro, o Club Campo Ribeira celebra os 40 anos de traxectoria de José Cardalda, cunha cea moi especial, xa que contará co asistencia de Juan Hombre, fundador do Club Campo Ribeira. O Club Kempo Ribeira está de Noraboa. O seu presidente, José Cardalda, cumpre 40 anos na práctica deste deporte e quere celebrálo acompañado de todas as persoas que compartiron con él este camiño. Un camiño que emprendeu con 12 anos neste Club da Man de Juan Hombre. O Club Kempo Ribeira foi fundado por Juan Hombre hai 46 anos. Nas últimas tres décadas, presidido por José Cardalda. Neste tempo, formáronse nel luz 10.000 deportistas e saíron daqui 36 cinturóns negro. Este Benres volveránse a encontrar para conmemorar os 40 anos de Kempo de Cardalda. Será unha cita especial na que se farán moitos recoñecementos. O club eh, fixo este ano, fai agora, 46 anos que se creou, foi Juan Hombre o fundador, ademais de ser o fundador do que é o club, da agrupación en aquel momento, porque en aqueles momentos os clubes deportivos pois, non funcionaban como ahora, e ademais deso foi o creador da, do estilo de Kempo Karate que nos practicamos, que é Senchi Kempo. Ele foi o fundador e creador. Logo, cos anos, deixou a min o cargo o estilo, porque ele practica outros artes marciais, pero, bueno, o que é a raíz do, do noso estilo, do noso club, foi Juan Hombre directamente e despois evidentemente o que din eu ao cargo que son o presidente do club, xa fai moitos anos e seguimos dándolle pa diante agora estamos celebrando esta fecha que é moi importante en especial en particular, é importante para todos, non? que é o club, pero en particular pa min que son 40 anos que levo pois de algunha forma moi dentro de min. Entonces vai a ser un día moi especial. Hai 60 invitados que van a ir á celebración, vai a ser no Albariño, na churrasquería vai haber un evento, unha entrega de, unhas unhos reconocimentos a todos os cinturóns negros que estén presentes, porque o noso club formou hasta día de hoxe 36 cinturóns negros, e deles vai haber 24 presentes, outros non estarán, pois, distintas razóns, non? tanto familiares como personales, en fin. Eh, pois, bueno, vai ser un momento moi enxebre, moi, eh, con moito cariño, porque tamén vai estar eh, Juan Hombre, presente. A cita será tamén moi emotiva para José Cardalda, tras loitar no último lustro cunha dura enfermidade. A celebración será moi especial. E moi especial, vai a ser algo moi, moi, moi bonito, porque hai, creo que son oito xeracións distintas de cinturóns negros, xa non os negros, senón todos en xerais, non? pero iso é algo moi especial porque non fomos capaces de xuntarnos nunca tantos en tantos anos. Unha noite moi emotiva. Sí, vai a ser emotiva. A parte, pois, eh, eh, eles me apoiaron moitísimo cando eu enfermei de cancro. Levo os últimos anos, cinco anos, pois, luchando con esta enfermedad. E eh, vai a ser algo moi importante. Nestes 40 anos de tempo, Cardalda logrou grandes éxitos. Viviu moitas celebracións, pero tamén momentos complicados. Agora vive unha nova etapa na que continúa impartindo esta disciplina deportiva no Signasio que resenta en Ribeira dende hai máis de 30 anos. O Signasio Cardalda, con grupos reducidos a partir de tres anos e medio, conta con máis dun cento de alumnos e alumnas aos que prepara en tempo. Sempre baixo dos principios fundamentais, o corpo e a mente. O tempo, eh, o tempo compónse de moitas cousas. Eh, a xente na calle, cando non saben, pois automáticamente ti pensas de ou a xente en xeral, eh? En xeral. Pensan de quenpo sempre como un deporte, en especial como un deporte de competición. E a min gustaríame facer unha aclaración. Isto é un deporte onde o corpo e a mente forman parte del. O corpo como arma temible, o espírito como o seu control, a mesura conciencio conciencia, a conciencia e, e gestionar ben iso é moi importante. Corpo e mente arte entre as artes e deporte entre os deportes. E dentro dos deportes hai unha parte que é competición. É dicir, nos, noso arte, noso deporte, dividímoslo en catro partes. A mitad é arte marcial, a outra mitad é deporte, e dentro desa mitad de deporte hai unha parte que é competición. É dicir, o 25%, un cuarto é competición. E nos esa parte realmente, pois pues, eu, com a miña experiencia, o que é arte marcial, o deporte, hai que ser, hai que gestionálo moi ben. Os egos dos alumnos son peligrosos. Cando os egos, se un se cree o campeón do mundo mundial e ao final, eso, co tempo, vai se pagar. Eso hai que gestionálo moi ben. Hoxe en día, todos os deportes, dos profesionales, teñen psicólogos deportivos, e é moi importante gestionar as cabezas dos rapaces. O quen é unha disciplina que evolucionou moito nestas 4 décadas, ben o sabe José Cardalda, que viviu sempre dende dentro. A disciplina tuvo moitísima evolución, eh moitísima. Eh o grupo de, por exemplo, ex-alumnos meus, agora pois pues, teñen os seus clubs tamén por distintas razóns, aquí en Ribeira Ieiro, en Puebla, eh o Rianxo tamén, aí en todos os sitios aí en Coruña. Entonces, eh iso é importante en evolución. O que hai que ter cuidado é en non facelo estar o día. E, e, depois tamén o que é a sociedade actual, vemos como está a sociedade actual, o tema dos cativos, as disciplinas, é moi complexo. Nos temos, antiguamente, tínhamos unha forma de traballar, evidentemente hai que adaptarse os tempos, é complexo. A verdad que a veces non podemos facer o que queremos realmente, pero hai que adaptarse e saber que os rapaces agora teñen outras costumbres, Eh, ora están moi sedentarios, eh, traballan menos realmente, eh, traballan menos, hai que estar moi en ribadeles gusta gústalle moito estar mirando pois pues, a play, os teléfonos e todo isto, a tecnoloxía que vou dicir, xa sabemos o que hai. Eh, eu tamén lle digo moitísimos pais que moitas veces buscan resultados tanto académicos como competitivos no que é o tempo. Se si quitamos rapaces da calle, xa facemos moito Agora fai un punto de inflexión neste longo camiño, voltando a vista atrás e tamén agradecendo a quenes compartiron con el este deporte, aos que o introduciron el amosándolle o mellor dos camiños e aos que estiveron sempre ao seu carón. O premio especial é poder xuntar este día tan especial, todos xuntos é un premio. Ahora, sí, vou a facerlle un reconocimento a todos os cinturos negros presentes e aos que non están tamén, xes pasaremos eh, unha certificación donde certificamos o grado que tuveron no seu momento. E, bueno, Juan Hombre, evidentemente, tamén, é presidente do honor do noso club, será sempre, hasta que, en fin, sempre que exista este club, ele vai a ser presidente do honor, ao menos, mentre se o presida, e a xunta directiva ha sido o estimo oportuno. De todas formas, gustaríame agradecer, facer un agradecimento moi especial ao Concello de Ribeira, porque o Concello de Ribeira sempre apoiou a este clú desde o seu nacimento, sempre. Cando Juan Hombre foi o presidente, cando fun eu, agora, con unha xunta directiva, con oitres, sempre tivemos o apoio total do Concello. Non recordo nunca haber tido un no. E desde aquí, o meu agradecimento ao Concello, que foron as corporacións municipais que nos seus momentos pois, permitiron todas estas asudas e o apoio.